Novo intento de roubo nunha lavandería en Boiro. Un encapuchado entra con un torniquete e tenta arrincar a máquina de cambio. Como non o consegue, acaba a golpes con ela. Cales foron os danos? Roubo de pacotilla, hoxe no termómetro. 11:17 minutos, seguimos en directo aquí no termómetro, pois imos a tratar de dar resposta a esa pregunta. Fátima, cales foron os danos? Porque ademais chove sobremollado nese punto, non? Onde estás? Efectivamente, non é a primeira vez que rouban nesta lavandería, desta vez pois foi intento, pero aínda así como ben dices, como ben dis Rocío, pois os danos, houbo danos, non? Ao final, cantos foron? Houbo danos, bueno, a reparación da máquina, o presuposto son máis de 800 euros. Bueno, agora o que fixen foi meterlle unha alarma a maiores á caixa de cambio, entonces ao máis mínimo golpe que lle des, sona a alarma e xa che chaman de Securitas Direct. En caso de que non des a palabra clave ou que vexan eles que realmente está sucedendo un roubo, pois botaría unha bomba de fume no que quedas totalmente a oscuras, bueno, non perdes toda a visibilidade, automáticamente chaman a Guardia Civil. Entonces, pois, bueno, é unha forma de disuadir aos que veñan outra vez a intentalo. Claro, Iván, ti eres o propietario do local, dicimos que desta vez non levaron nada, pero o intento foi con agresividade. Sí, bueno, o tipo viña con unha torniqueta, a verdade é que moita maña non tiña. Non tiña maña. Non, ninguna. Bueno, non debe de ser fácil a caixa porque é certo despois atornilláchela despois do primeiro roubo. Despois do primeiro roubo, claro, a primeira vez viñeron cunha bandarria e eso estaba con uns tornillos aí postos simplemente de sujeción. Ahora leva tornillos pasantes ao que é o pilar do local, unha columna. Leva tornillos pasantes hacia atrás, entonces ahora non serían capaces de arrancala ninguna excavadora. Terían que arrancar o pilar para levar a máquina. Intentaron levar, pero bueno, estes candados son inviolables, ao máis mínimo golpe quedan trabados e xa non hai forma de poñelo, de quitalos. De feito, tuve no que cortar eu cunha rotaflex e comprar outro para poñer outra vez a máquina andando. Daquela vez levaron cartos, non? Daquela vez, sí. Antes acostumbrabas nunca había pasado nada, pois tiña uns 700 euros de cambio, máis ou menos. Agora o que suelo ter é o cambio do día. O cambio do día pode ser 100 euros, máis ou menos. O sea, e ás veces, incluso, claro, vas vendo o que hai ao largo do día, porque eu baño varias veces por aquí, e moitas veces vas quitando os billetes, ao mellor a hora que veo o tipo a facer o destrozo, pois para levar 20 euros, 30 euros, non hai máis. Aproveita tamén a nocturnidade, aproveita que é un lugar que está aberto 24 horas, non hai ninguén, claro. Sí, bueno, non solo ter aberto as 24 horas todos os días. O que pasa é que ahora no verán, moitas veces a xente ven tarde, ven ca roupa da playa, e ao mellor chegas aquí para cerrar ás 11 da noite, e encontraste con que te roupa nunha lavadora, nunha secadora, e que, bueno, pois... Teño visto polas cámaras que ten vido xente a mellor ás 2 da mañán a lavar roupa, realmente. Entonces, pois, no verán suelo ter así... A verdade é que esas medidas, bueno, son necesarias ante, pois, ese posible novo intento de roubo, non? Quen sabe? Sí, bueno, a ver, o tipo intentouno, marchou totalmente frustrado, chega un momento que se ve no vídeo que xa non lle dá nin ao candado, xa lle pega directamente á máquina, bueno, non... Un intento frustrado. Graciñas por atendernos, Iván. Xa vedes, compañeiros, a pesar de todo, o ladrón non levou nada. Grazas, Fátima. É verdade que a estampa, pois claro, que é moi ilustrativa do que ocurriu aí, non? Esa frustración da que falaba Iván do caco cando viu que non era quen de levarse a caixa. A verdade é que, escoitando as súas reflexións, Patricia, realmente teñen que darlle a cabeza os pequenos comerciantes para ver de que xeito blindan os seus negocios, porque hai moita inversión en todo o que fixo aí na lavandería este home, non? Sí, e ademais porque son víctimas dunha especie de ensanamento, non? Que proban unha vez e aos poucos días ou aos poucas semanas volven a ir outra vez e o que causan son destrozos, ainda que non se leven nada do gañado, pero son destrozos que a eles vanlle o peto. En Boiro que está habendo un problema que xa levamos vendo meses. Desarticularon unha banda de ladróns fai 3 ou 4 meses, con 4 detidos, algún deles acabou incluso encarcelado, pero aínda así
pois sigue este goteo que o que xera entre este tipo de propietarios, sobre todo de locais que non teñen a ninguén ali personado, como pode ser este tipo lavandería, que abren durante moitas horas, porque sí que hai un modus operandi na que se trate de distintos cacos, de distintos ladróns, normalmente actúan con nocturnidade e despois de vixiar máis ou menos o funcionamento destos locais para ver que non hai personal. Sí, pero é verdade que xa falamos moitas veces as máquinas 24 horas, non? Ou sempre cartos. van, sí. É verdade que, bueno, desta volta estábamos vendo esas imaxes da violencia coa que se empregaba Pepo. Esta vez, polo menos, iba coa cara tapada, non? Que xa vimos outras estampas nas que nin sequera iso. Sí, en principio debía saber que había cámaras e dixo, bueno, pois, ao mellor non vou quedar ben, non vou quedar bonito, voume tapar. Igual pensaba que era máis doado do que realmente era, ao Sí, final. bueno, levaba unha ferramenta que, en principio, non sei cal era o plan inicial, porque realmente esa ferramenta, pois, eso, utilízase para suxeitar cousas, Sí. Non me pareceu unha cousa demasiado útil para desmontar unha caixa, pero desde logo que me quedou claro que ao mellor a ferramenta agora xa non sirve para nada, porque unha vez que empezou ali a sacudilla a máquina, seguramente saiu incluso perdendo cartos, porque a ferramenta vai ter que comprarla nova. Vendo como actuou Xosé Antón, crees que era premeditado, é dicir, que o levaba pensado ou que foi un roubo por impulso? É dicir, este tipo de roubos, onde os enmarcarías, ti? Seguro que o levaba pensado, pero profesional como que non era moito. Por a ferramenta que emprega, non? Porque, home, pois eso. Pero que estamos ante este tipo de roubos de xente que de menudeo, non? De pequenas cousiñas e tal. E se xa roubaran aí, o mellor, quen sabe, igual foi, ou sabía que roubaran, e entón pensou que iba a ser máis fácil do que aparenteu. Pero sí que é un problema, porque é un menudeo, é como esa choiva que vai calando, e é un problema que estamos tendo e que hai que dar solución. Claro, porque levan pouco nestes asaltos, porque claro, aí como Iván, xa toman precaucións, non deixan cartos en efectivo nesas máquinas, pero é que teñen que invertir un montón, é dicir, o que lle contaba aí a Fátima, que se unha alarma, que se un sistema de fume, que se blindara a caixa, non? Yo que estragan. Ás veces é un cristal, ás veces é unha máquina, ás veces é unha parede, e dices ti, bueno, pois estas pequenas empresas teñen seguros, sí, pero é que os seguros ao final pasan factura. Bótanos. Bótanos, ou ao final de ano lle suben o precio. Entonces, o deste ladrón non sei, o mellor é que esa ferramenta que levaba, como di Pepo, non é moi apropiada, pero é a que pudo roubar. E logo hai aquí unha cousa clara. Calquera lle pon un café quente e se cho pediu templado, carato. Si vese que a súa tolerancia a frustración é limitada. Cero. Bueno, pois seguiremos pendentes da situación en Boiro, que como di Patricia, pois levamos aí unha cadea de asaltos. Bueno, 11:25.